No eido musical e no eido da creatividade, o galego é algo referencial, algo absolutamente cool. Nos anos 90 había críticos que decían que o galego non valía para rock and roll. Decíanos que tiñamos que facer pop de provincias. Por toda Galicia empezaron a xurdir grupos que cantábamos en galego. Decidimos ter unha actitude disidente contra o que estaba establecido musicalmente e creamos un universo propio. Eu quero ser gaiteiro! Xuntámonos nunha aldea e decidimos meternos unha etiqueta. Xa foi Bravú, e o cheiro da carne do monte, da carne sin castrar, música do noso tempo, pero co cheiro de onde somos. Frente a esa alta cultura e que marcaba o camiño, Bravú non xorde unha gran capital, xorde nas aldeas, e nas cidades xorde nos barrios. Dende abaixo creouse unha revolución demostrando que na creatividade e na vida existen moitos máis camiños que o camiño establecido e ordenado. Sentimos que abrimos un rego polas marxes e logo se convertiu nunha autoestrada. O galego, como elemento cultural, está nun momento de plenitude absoluta, pero os tempos son moito peores. Musicalmente este país está fervendo. Quen son os artistas que realmente viaxan polo mundo, que teñen pegada, as que cantan en galego? Isto é unha revolución maravillosa. Pijerío matritense berrando coas pandeireteiras galegas. É xusto o que queríamos, que o galego fose algo normal e que sexa esta xeración cando non se esperaba. Foi maravilloso, xurdía algo moito mellor e moito máis diverso. Agora un artista, cando ten un discurso distinto, ten esa posibilidade de que emerxa por outros camiños sin depender de rendirlle pleitesía, pois, a determinados medios de comunicación. E o que me gusta contalo é convertilo en literatura. E narro en primeira persoa unha experiencia vital, un rapaciño da Rúa da Torre, nas portas de Monte Alto, que monta un grupo con uns amigos e rabuñamos a felicidade nesa clave, música e amizade. E unha vez que vivín o proceso, proclamo iso, o poder do colectivo e o poder da disidencia. Hai unha Galiza diferente desa Galiza morriñenta, triste, que sempre nos venden, que está latexando alrededor do Bravú. Títere da Morriña está o Bravú e que rabé Ramón Piñeiro.